momento de recibir a un maestro de maestros, actor, cómico, un dos pioneiros, un dos grandes, Ernesto Chao. Ahí está. Un aplauso para ti. Ainda se acordan, Bota a xente... Eso que ahora vemos os domingos. Sí. Vemoste, pero menos que antes. Foi moito tempo e fomos moitos os que nos criamos véndote. Por eso é unha honra que estés aquí comigo hoxe. Moitas gracias. Por eso hoxe tamén é importante para min facer algo especial, facer algo distinto. Xa que estás ti aquí. Vou facer algo intentando, non imitar, pero intentando seguir a estela doutro dos maestros, que era Quintero, aquel que facía as entrevistas así con pouca luz. Parece que fagamos unha entrevista desas? Canto máis íntima, mellor. Está demostrado que el hombre piensa más en eso que la mujer. ¿A usted no le hace polvo el fracaso del amor? ¿Tú cuando ves una obra de arte de un andaluz, siente que es andaluz? ¿Existen las almas gemelas? Quedan por salir, por cierto, muchos escritores, filósofos y poetas del armario. Iba a facer unhas pompas, Ernesto, porque agora non se pode fumar na televisión. Que no di? Vaya merda de xabrón, Ernesto. Isto é o que pasa sempre. Estivemos ensaiando toda a tarde para facer as pompas e chega o momento importante, a estrea, e non sai. Benvido a Ratones Colocaos, Ernesto. Ernesto, chao. Acabas de chegar, non? Non quedei mudo, É que estou asimilando o chiste. Faríancho mil veces. Sí. Tantas veces. Mira que é malo, É moi malo, pero é unha axuda para comezar unha entrevista. Para comezar e para acabar. Moi ben. Non vou facer máis pompas, vouche facer outra pregunta. Sabías, Ernesto, que falarlle a un micrófono é como a falar co vento? Sí, sabíao. Agora hai moita xente que fala nos micrófonos, sobre todo en tantas manifestacións que hai, e son palabras que leva o vento, porque ninguén as escoita. Ninguén que as debera escoitar. Ernesto Chao. Se tiveses que reencarnarte, en quen che gustaría reencarnarte, Ernesto Chao? Pois, desbotando a Touriñán, gustaríame reencarnarme, por exemplo, en George Clooney. Polo café? Non porque sexa guapo, nin sexa millonario, nin sexa un gran actor, nin teña moitas mulleres, senón porque me cae simpático. Coñécelo en persoa. Naturalmente. George Clooney. Se eu che digo miñoca, nécora, cuñao, que recordos veñen á túa cabeza, Ernesto? Pois, imos por partes. Se decimos as palabras por separado, miñoca, que é un animal de terra, pois lémbrame a unha serie de televisión de Galicia rural que pode ser Libro de Familia. Se dicimos nécora, que é un animal de mar, pode ser unha serie, Matalobos. E se dicimos cuñado, lémbrame un actor baixiño, un gran actor que agora mesmo está facendo de alcalde, creo, en Padre Casares.
Pero se dicimos as tres palabras xuntas e seguidas, cuñado, miñoca, nécora, lembrame unha serie que se chamaba Pratos Combinados, unha que se emitiu un ano na televisión de Galicia e non se repetiu nunca máis. Nunca máis se votaron. Nunca máis. Nunca máis. Só Que unha tempos vez. aqueles. Só unha vez votaron libro de familia. Libro de familia. Platos combinados. Sí, unha vez, sí. Repítenche os Ah, platos combinados, Ernesto. Sí, máis colacón con grelos. Ernesto, que se pregunta Ernesto Chao a sí mesmo? Aí eu pregúntome como estás todos os días. Agora mesmo, por exemplo, estou-me preguntando por que eu estou calvo e ti tes ese pelo? Porque ti és tan novo, tan verde, e eu xa estou apodrecendo. Por que ti traballas tanto e eu moito menos? Queres que siga preguntándome cousas? Pregúntate todas as que queiras, eu non teño resposta, Ernesto. A única resposta a todo iso está en ti, Ernesto. Cando estás en Galicia, que é a maior parte do tempo, entendo, cal é a frase que máis usas? Pois penso que a frase que máis uso é eu chámame Ernesto, non Miriño. E cando estás fora, cando non estás en Galicia, cal é o cheiro que máis recordas? O do cocido galego con grelos. Estes días estarás a tope de ulilo, non? Exactamente. Cal é a clave da túa tarxeta de crédito, Ernesto? 2031. Teño que encher a caldeira de gasóleo para calefacción. Se queres facerme o ingreso, esa é a conta. Moi ben. Nas numerosas operacións de cirurxía estética as que te tes sometido, isto debe ser para outro convidado, por favor, pasademe esta pregunta. Ernesto, a que sabe a carne humana? A carne de porco. A Sí, caseira? sí. Sabe Non, a carne. humana e a carne de porco saben casi igual. Non sei se porque os humanos cada vez somos máis porcos ou porque os porcos cada vez son máis humanos, pero saben exactamente igual. Cobras en B, Ernesto. Sí, dame o sobre cando remate. Están aí os que cobran as porras do fútbol en B. Ernesto. Sí, televisión, pero tamén moito teatro. Foron os inicios, Que é o peor? Que é o peor en riba dun escenario? O peor é cando non estou nel, como agora mesmo. Non digo agora mesmo neste preciso instante, senón nesta temporada. Non estou no teatro. E ese é o peor momento. Se te refires a algo máis concreto, o peor momento que pasei nun escenario foi facendo unha obra de teatro, que non vou dicir calé, e que nos deu a todos os actores un ataque de risa tan grande que non podíamos falar, e unha compañera de reparto me xou por ela. Eu vin un charco de líquido no chan e pensei que vi unha goteira. Pero logo decateime de que non, que a actriz tiña as faldas todas molladas. E o peor foi pois estar a hora e media que durou o espectáculo sorteando o charco para non esvarar e caer nel. Di ti que a xente de teatro traballades sobre tábuas. A madeira chupa moito, Ernesto. Chupa moito. Falando de... Dime ti. Non, iba a dicir que tamén hai quen chupa máis aínda que a madeira.
Pareceme ben, ti vai metendo todo o que poidas. Falando desto, Ernesto, chao, ti eres máis de escoba ou de fregona? Ben, eu son tanto de fregona como de escoba, porque eu en miña casa, ás veces paso a fregona e ás veces paso a escoba. Últimamente gustame máis a escoba, é un pouco máis rendible. Que día pasas a escoba, Ernesto? Os domingos pola noite. Os domingos por a noite é a hora de pasar todos a escoba. Ernesto, agora sí, chao, moitas grazas. A ti. Un placer. Unha cousa, compañeiros. Unha cousa importante. Ernesto, chao. Grandes amigos e compañeiros pasaron por aquí e non marcharon sen sufrir as Camilas. Apuntaste esta noite a ser o mestre das Camilas? Atrevereime. Pois aí queda. Ernesto, chao.